Pois comezamos entón coa primeira das sesións neste día, que é o 25 de abril, que é penso que tamén é unha feliz coincidencia vincular o 25 de abril, que é unha festa de dignidade, de liberdade para o pobo portugués e, en xeral, para modelo de outros povos, con modelo de dignidade e liberdade que tamén representa, creo que para todos nós, Rosalía de Castro. O profesor Xesús Alonso Montero cambiou o seu currículo, a súa biografía, non hai ninguna semana. Desde hai case, bueno, ninguna semana é o presidente da Real Academia Galega. Eu quería, antes de máis, felicitalo por esta elección e darlle os meus parabéns e, ademais, desexarlle unha feliz singradura capitaneando unha nave tan emblemática para o futuro do noso idioma como é a Real Academia Galega. Parabéns, profesor. Alonso Montero é catedrático de literatura da Universidade de Santiago. As súas contribucións á filoloxía nas súas máis diversas manifestacións son vastas, non, son vastísimas, son extraordinarias. É moi difícil resumir todo o seu currículo. Eu quero que fale el, non lle quero roubar tempo, simplemente quero dar unhas pinceladas que eu considero importantes. O informe dramático sobre a lengua gallega de 1973. Un texto que nos mete Alonso Montero no mundo da sociolingüística con un texto tamén de referencia nese aspecto filolóxico-lingüístico. As palabras no exilio, biografía intelectual de Luís Seoane. Eu quero advertir tamén que o profesor Alonso Montero foi un dos primeiros e dos que con maior intensidade se dedicou á literatura do exilio, ás veces tamén esquecida. Intelectuais marxistas en Galicia. El sempre se vincula ao marxismo, é unha constante de toda a súa actividade e fai no público, ademais sempre cando pode. É dicir, esta perspectiva tamén de marxista que vinculado á filoloxía galega é tamén bastante original do profesor Alonso Montero. Aníbal Otero, Lingüística e Política en España na Guerra Civil e no Franquismo. Todos os estudos referidos á Guerra Civil, o estudo do franquismo, tamén, pero as figuras que ás veces quedan na sombra, que quedan arreconchegadas, ou aspectos filolóxicos e literarios que quedan nas marxes, sobre eles deitou luz, sobre eles puxo os ollos tamén o profesor Alonso Montero. O seu labor está recoñecido de múltiples maneiras e nos máis diferentes ámbitos, non só académicos. A respecto de Rosalía de Castro, compre dicir que o profesor é director do Centro de Estudos Rosalianos, penso que desde que se creou, e é, ademais, o director da súa revista, a revista de Estudos Rosalianos, que leva xa 4 números. Pero sobre o seu rosalianismo, tamén a súa produción, as súas contribucións son vastísimas. Eu tamén quero, por citar só un par de detalles, Rosalía de Castro en Júcar. Foi un libro de referencia para dar a coñecer unha nova perspectiva de Rosalía de Castro. En torno a Rosalía, donde hai un labor de recollida de textos sobre Rosalía de Castro. Fixo tamén como editor a edición da obra completa. Tamén ten un traballo editorial, tamén podía figurar perfectamente na mesa que ven a continuación. E incluso como recolector de cousas que ten que ver con Rosalía, chamábase, creo, Coroa Poética, no que se recollían, non sei, 600 textos sobre Rosalía de Castro. Ademais de todo isto, é un articulista que todas as semanas ten o seu artigo en La Voz de Galicia e é poeta. É poeta, non é moi público, pero Alonso Montero tamén ten unha vea poética. Para nós, para a organización deste congreso, é unha honra telo hoxe aquí e telo, ademais, como presidente da Real Academia Galega. Valle contestar, valle retrucar unha alumna, Dolores Vilavedra, alumna en Vigo, penso.
Os dous son vigueses. Ela, Dolores Vilavedra, é profesora titular da Universidade de Santiago de Compostela, é especialista, penso que na narrativa galega, especialmente na narrativa galega máis contemporánea, os seus títulos de narrativa galega de fin de século, así, ou sobre narrativa galega contemporánea, así nos lo indican. E Dolores Vilavedra fixo tamén importantes contribucións na historiografía da literatura galega, cos seus dicionarios de literatura galega, en 4 tomos, e, ademais, moi coñecida polas súas, como crítica literaria. Ela publica crítica literaria en diferentes medios, incluída a revista Grial, da que forma parte de cuxo consello de redacción forma parte. Tamén ten unha actividade de traductora, di ela que ocasional, pero sí, ten un importante labor como traductora ao galego e ao español, de Rivas, de Lobo Antunes, e ao galego de Pirandello, o Roberto Cosa. O seu roselianismo comeza, tal vez, penso eu, coa edición que fixo con Enrique Monteagudo, unha edición moi completa, de follas novas, con un aparato crítico inicial, eu penso que poderoso, e actualmente forma parte do grupo de investigación que hai na Universidade de Compostela sobre Rosalía, mediante o cal ela xa tamén comeza a facer tamén, e fixo xa varios artigos nas publicacións deste grupo. Ela será responsable, pois, de retrucarlle as palabras do profesor dela e do profesor de todos, Xesús Alonso Montero. Moitísimas grazas. Bueno, moitas gracias. Bos días. Como aquí non hai que dicir autoridades e cousas desas, as autoridades xa falaron. Teño que ser breve porque empezamos un pouquiño tarde. Eu escribín un texto que viñen repasando no tren ás 6:30 da mañán e non vou ter tempo de lelo completo, pero da última parte farei un esquema nunha brevísima disertación oral e si leerei sobre todo relacionado con cantares gallegos, que é neste momento, tal vez porque estamos no sesquicentenario da publicación deste libro, a miña preocupación fundamental como rosaliófilo. Teño que facer, antes de empezar a lectura, unhas brevísimas consideracións. A primeira, eu aceptei, non podía ser de outro xeito, o título que me propuxeron os organizadores deste congreso para unha interpretación integral da obra rosaliana, pero eu adiantolles que a obra rosaliana a min excedeume. Non tería tempo, nin durante 2 meses ou 3, de facer unha interpretación integral da obra rosaliana. Eu creo que, tanto nas sesións anteriores como na de hoxe, e nas que están por vir, bueno, vamos ter que soldar os fragmentos interpretativos e teremos, evidentemente, esa interpretación que hai a nivel do ano 2013 do conxunto da obra rosaliana, do corpus total de Rosalía, ou, como dicía antes Anxo Angueira, dese inmenso macrotexto. Eu, claro que non vou sair do que me exixe o título interpretación integral do corpus completo, pero vou aterme só a unha dimensión dese corpus, que é o que eu chamo a cuestione de la lingua. Non deixa de ser unha pedantería, pero, bueno, os italianos teñen neste caso unha tradición tan importante que, cando se fala de problemática lingüística, realmente é inevitable utilizar este italianismo, este sintagma cuestione de la lingua. De tal xeito que a miña comunicación titúlase "Para unha interpretación integral da obra rosaliana", e ata aquí obedezo aos que mandan en min, 2 puntos, a cuestione de la lingua, o problema da lingua, o problema das linguas.
Ao longo da disertación, aínda que aquí o que menos sabe de Rosalía é unha persoa moi erudita en Rosalía, pero por si alguén, aínda sendo moi erudito en cuestións rosalianas, nalgún momento se lle escapa un pequeno dato, quero advertir que cando ao longo do meu texto, especialmente na primeira parte, fale dos 31 poemas de Cantares Gallegos, refírome aos poemas da primeira edición, a de 1863, que de feito son 32, porque hai un poema non numerado, que é a resposta ao poema A Gaita Gallega de Ventura Pérez, que é un poema que eu non quero examinar na incursión que fago en Cantares Gallegos. E cando falo de 35 poemas de Cantares Gallegos, refírome aos 35 poemas da segunda edición, a de 1872, que serían 35 máis un, porque segue aí, sin numerar tamén, o poema que contesta a Ventura Ruiz Aguilera. Quizáis, supoño que a miña ilustre opinadora, porque non me gusta o de retrucadora, porque se eu chego aquí e digo, señoras e señores, Rosalía de Castro naceu en 1837, quen me retrucaría? Polo tanto, a profesora Dolores Vilavedra o que vai facer é unhas observacións máis críticas ou menos críticas, eso eu non o sei, das páxinas que ela coñece desde hai varios días, debía coñecelas hai moito antes, pero bueno, a min tamén me colleu a redacción definitiva deste texto en campaña electoral, como saben casi todos vostedes, e polo tanto a primeira damnificada foi ela, porque en vez de entregarlle o texto aproximadamente un mes antes, como está establecido moi ben polos organizadores, entregueillo hai 10 días, todo hai que decilo. Supoño que ela se decatará que falo pouco do prólogo de Cantares Gallegos, que debería falar máis, pero é que entonces a miña comunicación ou a miña intervención sería excesivamente longa. Do prólogo falo bastante nun libro que non sei se citou na súa locución Anxo Angueira, que é o meu libro do ano 72, sí que citou, falo bastante do prólogo, que quere dicir que para min é fundamental o prólogo para entender Cantares Gallegos, pero tampouco é moi necesario no enfoque que eu lle dou a miña incursión sobre Cantares Gallegos. E logo eu quero advertirlles que no meu enfoque pode haber algunha pequenísima heterodoxia, porque senón non estaríamos aquí. Se alguén ven repetir o que xa dixo hai 30 anos, que dixo elo ou que dixo outra persoa, non tería sentido. Nós temos que facer unha lectura hoxe no ano 2013 en función do que os rosaliólogos e as rosaliólogas dixeron durante tanto tempo, desde antes de morrer Rosalía de Castro. Bueno, entre esa información literaria está tamén a que algúns que xa non somos moi novos publicamos hai bastante tempo o meu libro sobre Rosalía, que no seu momento tivo un certo éxito, sobre todo un éxito editorial, é do ano 1972, xa choveu, antes citaba o meu informe dramático que acaba de cumprir 40 anos, xa é un velliño. É un velliño que está de actualidade. Quero xa adianto que eu vou asomarme sobre todo o libro Cantares Gallegos desde a situación que o galego, o idioma galego ten na sociedade galega en 1863 ou en 1861, tanto ten que é a data do primeiro poema que logo aparecerá en Cantares Gallegos, alrededor de 1860. Pregúntome, e aquí hai eminentes sociolingüistas e historiadores da dimensión social do idioma galego, que creo que non teñen nin temos reparado suficientemente no idioma que falaban na súa casa os protagonistas do rexurdimento galego. Por lo menos, este eu creo que é unha pequena heterodoxia metodolóxica. Rexurdimento que eu non chamaría así antes de 1880. O rexurdimento para mí empeza no 80. No 63
Rosalía de Castro está erguendo unha bandeira insólita e está iniciando o xurdimento da literatura galega. Pero deso xa se fala no texto. Forzosamente teño que poñer un ollo no texto sociolingüístico do mapa de Galicia en 1860 e poñer outro ollo tanto nas letras catalanas como nas letras vascas, que tamén están emerxendo. Estas están reemerxendo, porque poucas veces se ten comparado o noso rexurdir, son convencional na terminoloxía neste momento, co que acontece no rexurdimento vasco. Si se ten feito, se ten publicado moito sobre o que acontece contemporaneamente nas letras catalanas, pero non nas letras vascas. Si facemos preguntas á sociolingüística de cada momento, non se trata de saber só se as clases humildes falan en galego, os acomodados falan en castelán, se o castelán é o idioma da urbe, é o idioma urbano, o idioma rural é o galego. Todo iso ten sido dito moitas veces e de mil maneiras e con moitos máis matices dos que aparecen neste esquema que eu acabo de formular. Pero eu fago unha pregunta. Rosalía de Castro e Murguía, ás 12 pola vella, como era antes, a hora do xantar, mentras toman a súa taciña de caldo con unto, en que falan? En que falan cos seus fillos? Porque eu sei moi ben en que falaba Verdaguer cos seus sobriños. Verdaguer non tiña fillos, xa saben. Fillos legais. Pero, señoras e señores, eu son moi vello, eu son casi contemporáneo de Rosalía de Castro. E sei en que falaba don Ramón Otero Pedrallo no ano 60 con súa nai, dona Eladia, nunha aldea chamada Trasalba, diante dos xornaleiros galego-falantes. Sei en que idioma falaba en castelán, sei en que idioma falaban pois Fernández del Riego e a súa muller, que nacera nunha aldea do Arco. Sei en que idioma falaba no ano 60, no ano 70, no 75, don Ricardo Carballo Calero, que era o primeiro catedrático de lingüística e literatura galega en calquera universidade do mundo, concretamente na Universidade de Santiago, coa súa muller e coas súas dúas fillas. O idioma oficial doméstico era o castelán. E aquí non hai ningunha acusación. Aquí hai a constatación dun feito, e faremos mal os estudosos do feito lingüístico, pero neste caso os estudosos do feito literario, se facemos abstracción da lingua que falaban os protagonistas do rexurdir literario no caso do 19 e da consolidación da literatura galega na época de nós, despois da Guerra Civil, etc. E dito isto, paso á lectura dunha parte do que eu escribín e que di así. Digan o que digan os estudosos do feito literario que aínda se declaran antibiografistas, a biografía dun escritor sempre nos axuda a entender mellor a súa bibliografía. Por iso están no certos autores de libros que se titulan Vida e obra de. Concordes con este criterio, ímonos a chegar á biografía de Rosalía de Castro, nomeadamente a súa biografía lingüística. O mesmo habería que facer cos escritores que, máis ou menos contemporáneos de Rosalía, protagonizaron con ela o rexurdimento. Sen máis preámbulos, o historiador deste feito literario ten que facerse antes de ningunha outra consideración esta pregunta: en que lingua falaban habitualmente os protagonistas deste acontecer cultural? Xa na década dos 80, en pleno acontecer, responde á nosa pregunta Emilia Pardo Bazán, outra heterodoxa miña, unha observadora moi pouco entusiasta da causa galeguista, pero moi atinada, sagaz verdadeiramente, nalgúnas observacións. Hoy el gallego posee, como el catalán y el provenzal, una nueva literatura propia. Pero a diferencia de estos dos romances meridionales, el gallego no lo hablan los que lo escriben. Isto, señoras e señores, vai á misa para entender aquel tempo literario noso. Logo, dona Emilia, nunha famosa velada literaria en homenaxe a Rosalía, celebrada na Coruña mes e medio despois do seu falecemento, achégase á cuestión polo lado da historia.
Débese la superioridad en Cataluña a varias causas bien patentes, entre las cuales descuellan las filológicas. Por culpa de la malaventuranza política de Galicia, el habla gallega vino a quedarse huérfana de la literatura, y la literatura es para las lenguas lima que pule, barniz que abrillanta, flor que adorna. Liñas despois, a oradora facía unha aclaración fundamental para entender aquel resurdir literario e aínda válida, en parte, para achegármonos hoxe á cuestione de la lingua. Al afirmar que el atraso de la lengua gallega nace de su carencia de literatura, no me refiero solamente a las bellas letras. También es cultivo literario para un idioma la conversación entre gentes instruidas, el comercio epistolar, la oratoria sagrada y profana, los instrumentos públicos, y en Galicia esto se hace en castellano. No así en Cataluña, donde todas las clases sociales para todos los usos de la vida se sirven del habla provenzal. Por eso allí un leve chispazo bastó a encender la inmensa hoguera de la renascença literaria. En efecto, agora falo eu, o cultivo literario era daquela un mapa caracterizado por ausencias tan numerosas como notables. Non había nin sequera no medio rural oratoria sagrada ou profana na lingua dos oíntes. As cartas, suscritas por letrados ou por iletrados, redactábanse no idioma escolar e as conversas entre as persoas instruídas, aínda tendo estas un certo dominio do galego, eran en castelán, incluso en espazos tan pouco solemnes como a tertulia do casino ou do café. Disculpen que non diga faladoiro. Rosalía e Murguía, que se escribían sempre en castelán, empregaban sistemáticamente este idioma na casa entre eles e os seus fillos. Os epistolarios da época que coñecemos, xa bastantes, proban que a lingua do comercio epistolar, era sempre o castelán, Murguía, Pondalsa, Cuyárcico, Rus Enríquez, Florencio Bahamondelores, etc. Por pouca que sexa a nosa erudición, non imaginamos a Verdaguer, o autor de la Atlántida, falando en castelán cos seus sobriños, o Verdaguer que escribiu centos de cartas privadas en catalán, mesmo a persoas instruídas non catalanistas. Hoxe sabemos que Murguía nos últimos anos da súa vida asistía a tertulias compactamente castelanófonas. O Murguía que departía cos seus conxéneres da Real Academia nas sesións oficiais no idioma no que ele escribía as cartas, que era, lembrémolo, o idioma das actas da institución ata non hai moitos anos. Así pois, erran totalmente os historiadores da nosa literatura cando, ao abordaren a Renascença e o Resurdimento, establecen un paralelismo total. A lingua que se reivindica nun e noutro renacer é en Galicia un idioma moi desestimado, tamén por moitos dos seus usuarios, ademais dun idioma eminentemente rural, alleo a calquera das dimensións da urbanidade, dada a súa condición de fala non atendida polas xentes instruídas da urbe. A sociedade rural de Cataluña, daquela compactamente catalanófona, sabía que en Barcelona e noutras urbes do seu territorio o catalán como fala reinaba nas casas máis próceres ou cultas. Era o catalán que aínda se escribía pouco e non se ensinaba na escola, un idioma co predicamento social da urbanitas. Hai outra diferenza entre a renaixença deles e o noso resurdimento, termo este que cumpriría sustituir por xurdimento sempre que falemos de páxinas literarias impresas en galego antes de 1880, o ano de Follas Novas, porque cando Rosalía está a compoñer os poemas de Cantares Gallegos entre 1861 e 63, ela descoñece os textos no noso idioma de Martín Codás, Mendiño, Peromeogo, Airas Nunes e outros poetas do 13 da primeira metade do 14, hoxe familiares para os alumnos de bacharelato en Galicia. Nin siquiera Manuel Murguía, o seu home tan erudito no acontecer medieval, tiña noticias precisas nesa altura do espléndido corpus poético daqueles 2 anos. Hai unhas notas para, aclarar algunha cuestión. Aínda que nesas datas algún que outro poema medieval aparecía pobremente contextualizado nalgúna revista erudita, Rosalía en 1863
Ten a conciencia de que o seu poetizar parte de cero, é dicir, non continúa nin recupera unha tradición literaria. Rosalía ten a conciencia de que está a construir o primeiro libro nunha fala na que nunca se escribira e na que ninguén no seu tempo escribía, agás media dúcia de nomes, autores duns cantos poemas, Alberto Camino, Francisco Añón, Pintos. Ben pouca cousa para podermos afirmar que a nosa escritora é un elo dunha verdadeira tradición literaria. En Cataluña, Verdaguer e os seus compañeiros cultivan e reivindican un idioma do que coñecen páxinas moi ilustres do XIII, do XIV, do XV, entre elas as de Ramón Llull, Ramón Muntaner, Arnau de Vilanova, Francesc Ximénez, Bernat Metge, Joanot Mortarel, Ausías Mar, Jaume Roig, etc. Se nos asomamos a unha literatura peninsular tan modesta no seu renacer como a vasca, decatámonos de que os escritores euskalduns parten da fala oral, pero non están alleos a textos escritos no seu idioma, moitos lidos ou memorizados na súa infancia, os devocionarios e outros textos religiosos, entre eles as oracións básicas e os catecismos, fosen católicos ou protestantes. Unha e outra ponla do cristianismo occidental sabían ben que, para adoutrinar en non poucos caseríos, máis ou menos monolingües, había que facelo en euskera. Nos sínodos daquel territorio abundan os pronunciamentos neste sentido, non así nos galegos, que nunca manifestaron a menor preocupación por vernaculizar os textos básicos da Igrexa. En efecto, na Galicia posterior ao XV non existen tales textos en galego. Polo que sabemos, ou se rezaba en latín ou se rezaba en castelán, afirmación que non cuestiona a existencia de dúas versións da oración dominical, en galego no ano 1788, por certo, en galego un amiguiña pintoresco. Sabido é que foron solicitadas esas versións do Pai Noso, polo eminente filólogo Lorenzo Herbás y Panduro para figuraren nunha obra na que esta oración se ofrecía para facer comparatismo lingüístico en máis de 300 idiomas e dialectos. Sabido é que no ano 1861 imprimiuse en Londres un dos libros máis raros e curiosos da bibliografía moderna galega, o Evanxeo de San Mateo traducido desde o castelán por un enigmático José Sánchez de Santa María. Financiouno e prologouno o príncipe Luís Luciano Bonaparte, empeñado nesta altura da súa vida en promover a versión a idiomas e dialectos de nula ou escasa tradición impresa de determinados textos bíblicos, uns de notable extensión, como o Evanxeo de San Mateo, e outros moi breves, como a parábola do sementador, tamén traducido ao galego. Así pois, o labor que promove e financia o príncipe filólogo non se propón levar a doutrina á sociedade galega pouco instruída, os galeofalantes que en 1861 rezaban en castelán e en castelán aprendían o catecismo do padre Astete, un castelán, por certo, con modos idiomáticos do século XVI, data das primeiras edicións. Así pois, mentres non poucos escritores cataláns e algúns vascos escriben alrededor de 1860 na lingua na que rezan e na que os adoutrinan nos oficios eclesiásticos, Rosalía escribe nesas datas nun idioma que nin siquera a Igrexa, cortesana das divinas palabras, emprega públicamente. Por conseguinte, miñas donas e meus señores, este é o mapa lingüístico e literario de Galicia de 1861, 62 e 63, os anos en que Rosalía está compoñendo os 32 poemas de cantares gallegos. Mapa precario, sen dúbida ninguna, extremadamente precario. Aínda así, Rosalía, tan órfana literariamente, concibe e escribe un volume que a autora sabe que vai ser o primeiro libro en dialecto, denominación presente no prólogo do poemario e noutros textos en prosa de Rosalía. En 1863, Cantares gallegos, o primeiro libro en lingua galega de Rosalía de Castro, hai que entendelo como un xesto cultural insólito e valente, como unha auténtica proeza. Rosalía estaba a emitir un signo en 1863, mesmo para a mentalidade de moitos letrados da época, inesperado. Desconcertante, por tanto. Esta proeza, donas e señores, exixe algunha explicación, porque as proezas, tamén na esfera literaria, non poden ser excesivas. No caso desta proeza, é indispensable responder a esta pregunta.
Que é o que caracteriza literariamente Cantares Gallegos, un libro, segundo reza a portada, escrito por Rosalía Castro de Murguía. Digamos nun primeiro asedio que Cantares Gallegos, pese ao estampado na portada, non é un libro de Rosalía de Castro. Daquela, unha muller culta, unha letra ferida notoria na época, procedente da fidalguía dos Castro de Padrón, e esposa de Manuel Murguía, xa un polígrafo galego de certa zona. No esencial, esta Rosalía, fidalga moi instruída e casada cun erudito, non foi a que escribiu en galego os 31 poemas do libro. Dito de outra maneira, foi ela quen os escribiu, pero non desde a súa condición de fidalga, muller moi lida e compañeira dun profesional das letras. Escribiunos desde outra voz, desde a voz de quen se identifica plenamente coa concepción e co sentir das clases subalternas na Galicia rural de mediados do XIX, unha aldeana namorada, unha mendiga, un labrego que emigra, unha campesiña que suspira pola terra natal, unha moza que ten o seu amor na emigración, un soldado analfabeto que se comunica coa súa noiva, etc. Nunca falan nestes poemas persoas de estamentos nobiliarios, nin persoas de calquera sector da mesocracia. Non falan as clases dominantes, ou sexa, non se fala desde a mentalidade das clases dominantes, ricos, funcionarios, profesionais máis ou menos acomodados, representantes cualificados do poder político, etc. No libro, pois, non fala en realidade Rosalía Castro de Murguía, fala, se don Antonio Machado e Fernando Pessoa mo permiten, un heterónimo. Heterónimo que a propia Rosalía nos presenta e define no primeiro poema do libro, que funciona realmente como poema prologal e casi programático. Quen vai cantar ao longo do libro é unha mociña aldeana, unha meniña gaiteira, e cantará porque alguén lle ofrece papiñas con leite, torrexas con mel, patacas asadas, un mantelo e un refaixo, dádivas moi propias da economía rural nun día de festa. A meniña gaiteira, engallolada polos obsequios, cantará na lingua que se lle propón, o galego, que é, neste caso, como diría Heidegger, a casa do ser. O mesmo se pode predicar do poeta en escocés Robert Burns, mencionado verbo dos Cantares Gallegos por algún reseñista contemporáneo do libro. Sería inauténtico desde esta concepción política escribir en castelán. É poética, non política. A meniña gaiteira que acepta o convite e que asume a responsabilidade de cantar Galicia na lengua en que falo, non sempre é alegre e rebuldeira, que iso significa o adxetivo gaiteira no texto rosaliano. A meniña gaiteira é o sen dúbida cando no poema 5 describe alborozada a vistosidade das mozas de distintos lugares de Galicia que van á romaxe da Nosa Señora da Barca, pero xa no poema 2, Nasín cando as plantas nacen, quen fala é Rosa, moza rural tan namorada de Mauro como contrariada por el, obstinado en facer peticións inatendibles por unha muller que vive naquele universo moral. No poema 3 son dúas as meniñas que falan, unha bella mendiga e unha mociña a que aquela muller experimentada convence de que non sempre é bo ver mundo. Tamén hai dúas voces popular no poema 4, un dos poemas emblemáticos do libro Cantan os galos pro día. O raparigo, un pouco machista, que solicita raposeiro por pasarse un pouco, e María, non menos namorada, pero máis gardadora da convención moral en materia sexual, pois ten máis que perder. A meniña gaiteira poucas veces leda, todo hai que dicilo, non só se transmuta en namorada moi gardadora da súa honra ou en bella que mentres pide esmola filosofa cunha mociña nova. Poemas hai en que fala desde a voz dun home, sempre das clases subalternas. Nunha ocasión é un mozo chamado Farruco do Pombal que se lalla de que a súa namorada, pouco xuiciosa, perdeu a honra. O poema 13, Airiños, Airiños, Aires, está posto tamén en boca dun home forzado a emigrar. Mais son proba e mal pecado a miña terra nem miña, que as trallerán de prestado a beira porque camiña o que naceu desdichado. A meniña gaiteira agora é un labrego que está farto de pagar o foro ao amo, ou sexa, de traballar terras que non son súas, de traballar para o inglés. A denuncia da emigración e dos foros fai na Rosalía desde a voz, desde a mentalidade deste labrego, outro heterónimo da poeta, ou dito de outro xeito, outra das voces da meniña gaiteira.
O que Rosalía pon neste e en moitos outros poemas é a poesía, a súa magistral poesía. Hai no magistral libro unha meniña gaiteira especialmente dramática, unha moza de aldea que escribe desde a desesperación. É o poema 25, Castellanos de Castilla. Quen fala é unha moza namorada que reciba noticia de que o seu mozo morreu en Castela, na Sega, nas duras condicións laborais, climáticas e hixiénicas que soportaban na Sega os galegos pobres, hai case 200 anos. Rosalía non fala desde a súa verdadeira voz, fala desde a voz desesperada, case en situación límite, de quen acaba de perder o amor e quizáis o futuro. Desde esta dramática situación enténdense interpelacións do tipo Castellanos, tendes corazón de ferro, ou Castellanos de Castilla, tendes corazón de aceiro e sin entrañas o peito. A autora do poema é unha moza do pobo rural educado na idea que xa o pobo, a musa popular, expresara. Castellanos de Castillo trata de ben os galegos, cando van como rosas, cando ven como negros. Esta concepción pouco científica, elude a cuestión esencial. O maltrato non hai que entendelo na pugna etnicista Galicia fermosa e virtuosa versus Castela enxoita e malvada. O problema, como case sempre, é de clase. Xente pobre, galegos ou non, procuran o pan fora da súa terra, onde, sen remisión daquela, quedan nas poutas dos ricos, dos latifundistas, dos empresarios agrícolas que impoñen salario, horario e outras condicións laborais nun tempo e nun espazo nos que non existía ningunha forma de sindicación entre os asalariados do campo. Pero quede claro que non é Rosalía quen fala. En realidade, o único poema no que Rosalía fala desde a súa voz é un dos últimos, o 28, o que comeza cun cantar gallego moi popular nas terras de Iria, como chove miudiño. Os menos eruditos detectan estrofas autobiográficas, conmovedoras todas, xa referidas á nai, que xa morrera, xa referidas ao Pazo de Arretén, a Casa Grande, noutrora tan hospitalaria, xa referidas a Padrón, Pon niña verde, Fada branca ao pé dun río, a vila da que evoca o enxidiño onde folgaba de nena. Algún lector pode pensar que no poema 9, Campanas de Bastavales, hai elementos autobiográficos. Eu penso que calquera das outras meniñas puido sentir emocións semellantes. O eu lírico que transita polas terras que presiden as badaladas da igrexa de Bastavales non é necesariamente Rosalía de Castro. En realidade, só nunha ocasión o eu poético coincide claramente coa persoa Rosalía de Castro, no poema 28, como chove miudiño. Deixamos para outra ocasión a gaita gallega. Xa aquí, deixenme imaginar unha peripecia bibliográfica no Vigo do verán de 1863. Aconteceu na Rúa Real, onde o libreiro e impresor Juan Compañel tiña o seu obradoiro tipográfico. Un día de xullo ou agosto dese ano, un abogado moi coñecido e moi culto da cidade entra curioso no establecemento do señor Compañel disposto a adquirir un libro de título insólito, Cantares gallegos. Xurista de moitas lecturas literarias, sospeita que se trata dunha colección de cántigas populares formuladas na lingua dos seus clientes da periferia viguesa. Home moi odiado que se publica en Galicia, non sospeita que se trate dun volume original enteiramente escrito en dialecto. Cando o abogado vigués paga os 12 reás que custa o intrigante exemplar, follea, cobizoso, o libro e non tarda en descubrir que está ante un poemario original non alleo, por certo, aos cantares gallegos, as cántigas populares consignadas no título. En efecto, boa parte dos poemas de Rosalía de Castro de Murguía glosan un cantar popular galego e glósano no dialecto do cantar. O abogado vigués, que é un namorado do cancioneiro do pobo, axiña descubre entre as cántigas glosadas algunhas das máis fermosas da nosa musa popular. El, non sin emoción, repara nestas. Cantan os galos pro día, érguete meu ben e vaite, como me dir queridinha, como me dire deixarte, adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos, que a rula que viudou xurou de non ser casada, nin pousar en ramo verde, nin beber da auga clara. Non se lle escapou ao letrado vigués que está
cántiga, lonxe de encabezar o poema rosaliano, finalizaba o procedimento que a escritora repite nalgúnas outras composicións. Xa na casa, o sorprendido xurista leu boa parte do libro e axiña chegou á conclusión de que Rosalía encabezase ou finalizase os seus textos con 3 ou 4 versos de raíz popular. O seu labor poético consistía en contar líricamente unha historia máis ou menos implícita no cantar do pobo, contada sempre desde a concepción moral daquela sociedade rural do século XIX. Para o douto letrado vigués, Rosalía, que filosofaba como as xentes do común, o que verdadeiramente puña seu nos versos do libro era a poesía, a súa maxistral poesía. É evidente que o libro de Rosalía agroma nun tempo no que as clases letradas, fillas do espírito romántico, interesanse a fondo polo folclore, e xa dentro do folclore, do saber popular, pola poesía que vive na tradición oral. Ninguén na Galicia anterior a 1860 foi máis devoto deste tipo de poesía que Murguía. Xa en 1858 publica un longo artigo que titula Poesía gallega contemporánea, no que só fala entre os poetas cultos de Pintos, Alberto Camino e Añón, pois en realidade moi pouco máis había. Si se estende noutro capítulo da poesía popular que forma la atmósfera intelectual de un pueblo, flores que brotaron ignoradas, estrellas que iluminan dulcemente el cielo bajo el cual reposamos. Nesas páxinas recolle 6 cántigas de alto valor literario, 2 das cales cantan os galos Prodía e Airinos Aires, glosaría pouco tempo despois Rosalía de Castro. É neste artigo onde Murguía atribuía a composición de parte do noso cancioneiro popular á muller mientras se dedica a las faenas domésticas, idea que xa no 18 expresara con elocuencia o padre Sarmiento. Este é un Murguía que meses despois casa con Rosalía e que desde ese mesmo momento lle transmite o seu interese, o seu compromiso coa poesía popular. Rosalía non só se vai interesar polas cántigas do pobo, vai máis alá, recólleas, examínaas con suma atención e feito isto opta non por escribir cántigas ao xeito popular, como fixo Augusto Ferrán no seu idioma, si por escribir poemas suscitados polo espírito desas cántigas, que alén diso reproduce. É a propia Rosalía quen no prólogo do libro confirma a súa vinculación aos nosos cantos populares. Engade despois de sinalar que só aprendeu na escola dos nosos probes aldeáns que para compoñer o libro estivo guiada solo por aqueles cantares. No final do limiar aclara que puxo o maior coidado en reproducir o verdadeiro espírito do noso pobo. Así foi, se se entende por pobo neste caso, o espírito das clases subalternas na Galicia rural de 1863 e 5. A propia Rosalía no seu importantísimo prólogo recoñece que non bebe noutra fonte senón na da poesía popular. Anos despois, Murguía, moi consciente do precario punto de partida da nosa escritora, escribía: por fortuna el cielo se apiadó de nosotros y aparecieron los primeros versos verdaderamente gallegos con que una mujer, no necesito decir su nombre, pues está en vuestros labios, realizó el milagro de levantar nuestro espíritu popular y dar a Galicia una lengua literaria y consagrar con ella una nacionalidad. Aínda non está claro como Rosalía concibiu o libro na súa totalidade, nin en que datas escribiu 26 dos 31 poemas que o constitúen, pois de 5 coñecemos os anos da súa primeira edición, un en 1861 e 4 en 1862. Murguía, que se implicou a fondo na motivación de Cantares Gallegos, pronunciouse bastantes anos despois sobre o proceso de composición e edición do libro, proceso do que nos deixou 2 versións algo distintas, como ben sinalou hai pouco Barreiro Fernández. En Los precursores de 1885 afirma: impreso el primer pliego de los cantares, sin que de ello tuviese noticia, vióse obligada a escribir el resto del libro a medida que las cajas demandaban original, a prisa, sin dar tiempo a que secasen las cuartillas, sin corregir ni leer al día siguiente lo escrito la víspera, fecunda, abundante, espontánea sobre toda ponderación, fue dando hoy una, mañana otra, la mayor parte de las composiciones que forman aquel pequeño volumen. Pouco antes do seu falecemento, Murguía nunha carta explicaba:
En sus momentos de descanso fue escribiendo las composiciones que aparecen en sus cantares gallegos, los cuales, sin que ella lo supiera, llevé a Vigo y di a la imprenta de mi buen amigo Juan Compañel. De esto nada supo mi esposa hasta que, terminada la impresión del libro, se lo envié para que me remitiese el prólogo. Negóse a ello empeñada en que era mejor saliese con mi nombre y pasó un mes largo sin que se rindiera hasta que al fin los gastos hechos lo obrigaron. Eu acredito máis na primeira versión, escrita no ano no que morreu Rosalía. Quen, de vivir uns meses máis, leería este texto. Da segunda versión, é moi pouco crible que Rosalía renunciase á autoría do libro a favor do seu home, poeta máis ben discretiño, que tería que suprimir do volumen os 5 poemas xa editados co nome de Rosalía, 3 tan insignificativos como Castellanos de Castilla, Airinos Aires e Adiós Ríos, Adiós Fontes. O que sí penso é que Murguía presionou, ás veces en exceso, para que Rosalía compuxese canto antes, desde fins de 1861, un volume na liña dos 5 poemas xa coñecidos, 4 dos cales aparecían vencellados a versos da musa popular, a musa que obsesionaba a Murguía desde había algúns anos. É moi probable que Compañel comenzase a imprimir os primeiros pregos instado por Murguía, que deste xeito influiría con máis eficacia sobre a escritora para que escribirse un volume de certa entidade. Algo orienta sobre esta cuestión a prepublicidade do libro da que é responsable Compañel, o editor e impresor. Nun anuncio fálase dun precioso volumen en octavo francés, precio de cada tomo 16 reales en la península, en La Habana 30. Nun anuncio posterior, tamén de 1862, segue a falarse dun volume en octavo francés, pero agora o precio é de 12 reales, quizáis porque a extensión é menor, aínda así de cerca de 300 páginas. O certo é que, se examinamos o volumen impreso por Compañel, consta só de 188 páxinas. Delas só 172 dedicadas á poesía. As outras 16 abrangan o glosario, as 2 páxinas de ratas notables e 2 de índice. Cabe sospeitar que Rosalía non tivo folgos en tan pouco tempo e tan presionada para escribir uns cantos poemas máis, tantos como para completar o volumen de 300 páxinas. Aínda hai outro dato que nos revela que no proceso de composición e edición do libro, o editor e o mentor Murguía tiñan un plan que quizáis non coincidía co da autora. Na primeira edición, despois das páxinas do prólogo, numeradas en romano, hai unha folla sin numeración na que se consigna a primeira parte. A continuación figuran as páxinas que conteñen a totalidade dos poemas numerados aquelas e máis estes en arábigo. Esta primeira parte indica que no mesmo volumen, se chegase a ser de 300 páxinas, habería unha segunda parte. Non é descartable que o mentor e o editor pensasen nun segundo volume de Cantares Gallegos que collese os poemas dunha segunda parte. Convén aclarar que o rótulo primeira parte non figura na segunda edición do libro de 1872, feita en vida de Rosalía. Os datos aducidos demostran que Rosalía traballou no libro moi condicionada polo impresor e polo mentor da operación, artífices dun plan editorial o que ela quizáis estivo allea. Sin embargo, no esencial, Murguía cumpriu o seu obxectivo rexeneracionista, ofrecer a aquela Galicia tan pouco comprometida coa galeguidade o primeiro libro en galego, un libro, por outra parte, moi vencellado á poesía popular do país, unha das teimas do historiador e unha colección de poemas de altísima valía literaria, porque Murguía, na medida na que podía ser obxectivo, estaba moi convencido da categoría estética de Rosalía de Castro. Aquí as cousas compra afirmar que sen os consellos e os apremios de Murguía non existiría un libro que foi peza fundamental para a operación rexeneracionista por el ideada e en boa parte protagonizada por el. Nesa operación Rosalía concibiu un libro que se abre co poema da Meniña Gaiteira, a musa convidada e disposta a cantar a mesma musa que no poema 31 o epilogal confesa que cantou con pouca gracia, si ben recoñece que é moi grande o amor da patria. Neses 2 anos escasos en que Murguía apremia a Rosalía de Castro para que cante co seu talento e co seu amor á patria, esta foi compoñendo estampas do vivir popular de Galicia e inserindoas entre eses 2 textos indispensables, o 1 e o 31, incluso cando en 1872 engade intercalándoos 4 novos poemas. Poemas os 35 que Rosalía foi creando, máis ou menos presionada por Murguía, como se de capítulos se tratase dunha epopea lírica do pobo galego, como se de fragmentos do seu existir se tratase. Eran rerum vulgarium fragmenta, que así denominó
desinou Petrarca o seu celebérrimo cancioneiro, obra escrita no vulgar toscano e non no excelso latín en que escribira outras obras súas. Rosalía, en 1863, abandona o latín de La Flor e de A mi madre e achégase no vulgar do país a fragmentos significativos da biografía rural galega e faino desde un punto de vista incompatible cunha lingua que non fosa dos seus protagonistas. Nesa hora, a do 17 de maio de 1863, cantou a Cotovía e o galego comenzou a ser un vulgare ilustre. En 1858, Murguía, despois de examinar o mapa da poesía galega, constituído pola canción popular e algunhas moi poucas manifestacións cultas, conclúe: los que escriben en este dialecto tienen que hacer hablar a sus héroes y estos no pueden ser nunca más que aldeanos. 5 anos despois, a súa muller Rosalía de Castro publicaba un libro de églogas nas que os seus heróis eran aldeanos. Rosalía, repite unha idea xa formulada neste traballo, escribía desde a aldeana que levaba dentro, desde ese heterónimo. Xa don Miguel de Unamuno, en 1912, reparara referindo-se a Rosalía de Castro na súa condición de aldeana. Aquella pobre aldeana, pues siempre lo fue Rosalía, llevando la vega de Padrón en el alma. Imos mal de tempo, non? 5 minutos e agora resumo na miña prosa oral o que está nesta prosa escrita. Logo eu teño que avanzar nun salto ou nun chouto de 17 anos. Pasar de 1863, Cantar de Gallegos, a 1880, que é Follas Novas. Bueno, pero claro, Follas Novas publicase no ano 80, pero Follas Novas estáse anunciando como libro de próxima aparición xa en 1872. E é certo, nesta ocasión, o que di Murguía, que os poemas, unha boa parte deles foron escritos alrededor dos 70, 71, 72. E esta afirmación confirma tamén no prólogo a propia Rosalía. Pero hai un momento no prólogo de Follas Novas, no prólogo non de don Emilio Castelar, no seu prólogo en galego, que ela, despois de determinadas consideracións, di algo que eu, no meu libro do ano 72, e xa supoño que nun pequeno estudo preliminar da edición que fixen de En las orillas del Sar en Anaya no ano 63-64, me deixou abrallado. Difícil é que volva a escribir máis versos na lingua materna. Claro, esta cuestión nunca foi interpelada pola crítica literaria galega ou non galega, pero esa afirmación está aí no ano 1880. E no ano 1880, Rosalía, cando está escribindo ese prólogo, xa terminou o libro. Os prólogos é o último que se escribe dun libro. Rosalía, eu o que dixen, sobre todo no meu libro do ano 1872, e no que insisto aquí, é que Rosalía que fai un libro extraordinario. E un libro, ademais de extraordinario, insólito. Un libro que non é esperable. Porque é esperable na tradición literaria galega que hai naquele momento e que protagoniza, sobre todo, Lamas Carvajal. Cuidado con Lamas. Lamas é quen colle o facho de Rosalía. Sobre todo o facho da Rosalía de Cantares Gallegos. Entre 1863, Cantares Gallegos, a 1880, Follas Novas, están os libros de Lamas Carvajal. Este é quen trata de consolidar esa tradición literaria que iniciou Rosalía. Pero claro, Lamas Carvajal non ten talento metafísico. Lamas Carvajal non ten talento para explorar nos sucalcos máis fondos da condición humana. Por citar dúas dimensións do sorprendente libro titulado Follas Novas, sorprendente, non esperado, insólito, polifacético, heteroxéneo, dunha originalidade extraordinaria e dunha fondura nalgúnas das súas páxinas ás que non chega ningún poeta peninsular, castelán, catalán, e en portugués,
quizáis, algúns sonetos de Antero de Quental. Pois ben, eu creo, xa o dixen daquela, cada vez estou máis convencido de que a interpretación habería que levala por aí, que Rosalía, que é capaz de facer un libro, non sei se genial, porque estamos nun mundo onde existe a Divina Comedia, e a Ilíada, eu que sei. Bueno, que é capaz de facer un libro magistral. Rosalía non é magistral á hora de pensar na entidade do seu libro, na importancia do seu libro. Non se decata. Non se decata da importancia do libro e non se decata de que ela acaba de situar o discurso da poesía galega onde ninguén sospeitaba que podía situarse. Podía facerse poesía, polo menos poesía, como a que facían Bécquer, Núñez de Arce ou Antero de Quental, que o dialecto servía, polo menos no ámbito ou no eido da poesía, para as tarefas do espírito, para as que servía a lingua escolar, a lingua cultivada, a lingua traballada, aquela lingua que ela sabía tamén, a lingua dos seus 2 primeiros libros, a lingua da súa escola, a lingua da súa conversación culta, a súa lingua doméstica e familiar, etc., etc. Aquí está o que non acabou de ver Rosalía. Por que Rosalía xa nos anuncia que probablemente nunca máis vai escribir en galego, pero non é seguro que o vaya a facer? O que pasa que, para a desgracia nosa, máis aínda que de Rosalía, aparece un ano despois, no ano 81, a circunstancia. Escribe en El Imparcial de Madrid, na primavera do ano 81, un longo artigo titulado Costumbres gallegas, que, como saben, é algo así como poñer en castelán o prólogo de Cantares Gallegos, facer un canto ás paisaxes de Galicia e, sobre todo, ás virtudes das xentes de Galicia. E faino con moito cuidado, porque logo ten que falar dunha característica que non se atreve a denominar virtude, que pode escandalizar a xente, como así foi. E, en efecto, ela di, e só ela falou diso, porque nin os antropólogos de hoxe teñen encontrado noticia ninguna do que no cuestionario do folclore gallego se chamaba un caso de prostitución hospitalaria. Eu creo que está moi mal ese sintagma, porque nese caso de prostitución non hai diñeiro por medio. A muller non se deita cun home por diñeiro, nin por algún outro tipo de ben material ou de outro tipo, deítase por un sentimento de solidariedade. E Rosalía, que é moi cautelosa e sabe con quen se xoga o diñeiro, pois di que non se atreve a caracterizar este costume, pero na medida do posible insiste no que hai nel de solidario, e no que hai nel de humanismo. Farían falta lectores moi sutís daquela para entender toda a intención de Rosalía. Botáronse contra Rosalía, eu diría que media dúcia de plumíferos, pero, señoras e señores rosalianos, eu levo toda a miña vida, desde que teño uso de razón rosaliana, non só eu, sino movendo os meus colegas, os meus amigos e os meus alumnos, cando fui un profesor aquí na facultade, para que na prensa da época atopen os textos nos que Rosalía foi tan contestada. Eses textos indícaos Naya Pérez nos famosos inéditos de Rosalía, e en todo caso está claro que as xentes cualitativamente importantes, as personalidades valiosas da Galicia da época, non reprenderon a Rosalía de Castro. E Rosalía de Castro dimitiu, pero dimitiu como unha adolescente, dimitiu infantilmente, dimitiu cando sabía. Dimite o capitán. Dimite o capitán cando o barco inicia a singradura por ela, cando o barco chega ao seu segundo gran capítulo no ano 80, con follas novas, e nese momento o capitán vaise. O capitán araña, como di algún dos reseñistas que lle roga, por favor, que non tome nunca esa decisión, a que xa anunciara no pequeno parágrafo que mencionei do prólogo de Follas Novas. É a carta famosa a querido Manolo
de xullo do ano, desde el Estrobe de xullo do ano 81, en que lle di nunca máis volveré a escribir en dialecto, ni por 3, ni por 6, ni por 9.000 reales que me dé el editor, y probablemente ni siquiera a ocuparme de cosas que conciernan al país gallego. E isto, por se non estaba claro no inicio da carta ao final, volve a ese tema e di que, aunque sean moi difíciles as circunstancias, as económicas, son no caso de que o editor ofrecera unha cifra moito maior, só nese caso Rosalía escribiría en dialecto. Polo tanto, ela, en certo modo, tomara a decisión no ano 80, pero, bueno, en unhas circunstancias máis ou menos favorables, podería escribir en galego. E resulta que hai un episodio que ela habería que saber máis sobre Rosalía, sobre a psique de Rosalía, aínda máis do que souberon no seu día García Sabel e Rolf Carballo, que trataron de penetrar nesa psique, pero se cadra Rosalía era depresiva, se cadra Rosalía en algún momento ten momentos de histeria, e nese momento en que está en declive a personalidade, un toma decisións como estas, decisións que realmente ninguén debería tomar, e menos ela, porque ela era a responsable de que existira este barco, e ela era o capitán do barco. E sobre isto, eu non digo máis ou moito máis do que xa dixen no ano 72 no meu libriño sobre Rosalía. Hai algunhas cousas máis, porque hai como mínimo un traballo de Vitoria Álvarez Ruiz de Ojeda que tamén se titula sobre a dimisión de emisión, porque era nunha época en que a normativa obrigaba a poñer de emisión, sobre a dimisión de Rosalía, unha carta inédita de Murguía. Resulta que Murguía contéstalle ao pobre erudito pontevedrés Francisco Portela Pérez que Rosalía non é partidaria de que publique na antoloxía, unha antoloxía que está facendo o señor Portela Pérez, e que se publicou un poema, porque se o señor Villares se ten que ir, ten todas as autorizacións desta mesa. Bueno, gracias. E, bueno, o certo é que ten habido xente que non entende como o pobre Portela Pérez, que puña poemas de Pondal, de Curros Enrique, de Lamas Carvajal e de poetas de quinta fila, de pronto non pon a Rosalía de Castro, e que hai unha prohibición explícita do propio Murguía en nome de Rosalía de Castro. Por lo tanto, estaban no clima da dimisión e no clima de non facer nada. O certo é que Rosalía cumpriu a súa promesa no ano 84, un ano antes de publica un dos seus 3 grandes libros, En las orillas del Sar. Pero nese libro a dimisión é a medias. Evidentemente, non escribe en dialecto, palabras dela, escribe en castelán, pero aquilo que decía, ni a ocuparme de cosas que conciernan a nuestro país, eso non o leva adiante, porque hai varios poemas, pero 2 extraordinarios, un que se titula Los Robles e outro que se titula Volvez, que son tan do país como calquera poema de Follas Novas ou como calquera poema de Cantares Gallegos. E o que demostra Follas Novas comparado con Las orillas del Sar ou Las orillas del Sar con Follas Novas, e eu non sei se se decatou claramente Rosalía de Castro, é que sin deixar o xénero poesía, porque non estamos na narrativa, nin no teatro, nin no ensayo, estamos na poesía, aínda daquela gravitaba sobre a xente a idea que había cando eu empecé a estudar filoloxía no ano 48 na Universidade de Madrid, de que o galego estaba ben para a poesía folclórica, para a poesía rural, para certo tipo de poesía intimista, pero para a poesía elevada, para a poesía metafísica, para a poesía que fale da posición trascendente do home no cosmos, etc., etc., que para eso tiña que ser o castelán. Rosalía demostrou que ela movíase ao escribir Follas Novas e ao escribir En las orillas del Sar moi ben nos 2 idiomas, xusto traballando poéticamente nos mesmos ámbitos. Rosalía, e agora só falo destes 2 libros, deixamos Cantares Gallegos e termino, Rosalía escriba en galego en Follas Novas sobre cuestións tan importantes,
escriba en castelán en Las orillas del Sar sobre as mesmas cuestións, Rosalía non mente. E agora acóllome unha idea que non está no texto, querida Loli, porque alín nun traballo do teu home, unha entrevista que ele Villares lle fan a Bouza, entonces Bouza, Fernando Bouza, chamas así, non? Recorda que nunha ocasión Carlos V díxolle a un conde que porque falaba sempre en catalán, e el contestoulle, Maxestade, é que falando en catalán non estou en condicións de mentir. Non hai inautenticidade, non hai insinceridade, non hai artificio. Rosalía, ao escribir Follas Novas, non mentía, tampouco mentía ao escribir en Las orillas del Sar. Moitísimas grazas, profesor Alonso Montero. Ten a palabra Dolores Vilaveca. Ben, permítame tres palabras personais que me ia dicir a min aló polo ano 83, cando fun alumna do profesor Alonso Montero, pois que ia ter ocasión de practicar con el o que un escritor, non sei se chamarlle amigo, porque é difícil que os críticos teñamos unha relación amical cos escritores, pero, en todo caso, unha expresión feliz que me gustou, a esgrima intelectual, practicar a esgrima intelectual. Eu son filla intelectual tamén dun tempo no que o galego evidentemente estaba ausente da escola e, polo tanto, debo ao profesor Alonso Montero a oportunidade do meu primeiro contacto con Rosalía, con Neira Vilas, coa literatura galega, pero debolle aprender outras 3 ou 4 cousas importantes para min na vida que quero recordar aquí, porque é de ben nacidos e agradecidos e porque eu que ahora son tamén ensinante, pois cando constato que algo aprenderon os meus alumnos e alumnas, pois me produce un gran placer. Aprendín de Xesús, do profesor, que a coherencia require xestionar a contradicción e que iso non é outra cousa é a dialéctica. Aprendín que a identidade nunca debe ser tribal, que o liderazgo nunca debe ser mesiánico e que o compromiso coas propias ideas nunca debe ser sectario. E iso non vou esquecer nunca a Xesús, como tampouco esquecín nunca a Rosalía. Aquí estamos alrededor dela. Ben, o profesor comeza a súa intervención cunha reivindicación da crítica biográfica que certamente se ten revelado ben útil no caso rosaliano, especialmente os estudos alrededor da súa biografía lingüística. E a primeira cuestión sobre a que el se interroga e nos interroga é en que lingua falaban habitualmente os protagonistas dese acontecer cultural que foi o Rexurdimento. A resposta que debulla Alonso Montero non me parece que achegue unha información relevante para entendermos mellor o caso rosaliano, pois o habitual na intelixencia galega daquel tempo era vivir instalados no castelán e só puntualmente empregar o galego como lingua de expresión escrita, situación esta que, ademais, como sabemos, se prolongou durante ben tempo. Nisto Rosalía non tiña por que ser diferente dos demais, dos Aguirre, Camino, Añón, Compañel, etc. Fose quen fose a persoa que dese o paso adiante, que tomase a decisión de publicar un libro en galego, había de ser alguén que vivise nesa esquizofrenia lingüística. Porén, sí que a información biográfica pode deitar moita valiosa luz sobre o galego como lingua literaria rosaliana. Cales foron as súas fontes de aprendizaxe, como manexa a escritora o que para ela sería case con toda seguridade un idioma cun único rexistro, o popular, como influe isto na súa escrita, etc. Algúnas destas cuestións serán abordadas na segunda parte da mañá de hoxe e corroborarán quizáis as miñas hipóteses. E se cadra, esas cuestións explican tanto ou máis que a influencia de Murguía, que as modas da época e outros argumentos que adoito se empregan para xustificar o que Alonso denomina proeza, cito textualmente rosaliana, a decisión de escribir e publicar os cantares en galego. Teño para min que a pregunta que compre facérmonos non é por que Rosalía emprega o noso idioma, senón se Rosalía podía escribir outro libro que non fose cantares cando iniciaba a súa andaina procurando novos camiños expresivos no afastamento do castelán como lingua de expresión literaria. Dito de outro xeito, tiña Rosalía nos comezos da década dos 60 competencia lingüística en galego para facer unha obra diferente? E reparen que falo estritamente de competencia lingüística, que é
o ámbito no que o profesor sitúa o debate, xa non falo de madurez vital, nin profundidade existencial, nin nada polo estilo. A miña hipótese é que non, que seguramente Rosalía fai Cantares, entre outras razóns, porque era case o único que naquel momento podía facer con esa ferramenta idiomática coa que estaba empezando a traballar. Esa Rosalía que aprendera o galego de nena, xogando no ixidiño coas outras picariñas, que o aprendera coas criadas da casa e coa familia do pai en Ortoño, tiña de certo unha competencia no galego oral pouco habitual nos escritores do seu tempo. Niso sí que era diferente de moitos escritores rexurdimentistas. Unha vez posta a proba esa competencia nos Cantares, Rosalía irá indo a máis. Irá usando medir as súas forzas poéticas coas capacidades expresivas do idioma, dun idioma que non nos esquezamos aprendera de oído. De aí, desa ousadía, xurden tamén as novedades métricas de Follas Novas, da libérrima creatividade dunha escritora que non poetiza enxustillada por ningunha tradición e que descubre as posibilidades rítmicas dun idioma que ten, se cadras en ela sabelo moi ben, plenamente interiorizadas. Sobre estes asuntos, cando, onde, como e con quen aprendeu Rosalía o galego, pode deitar luz un mellor coñecemento da biografía rosaliana, efectivamente, e serán os colegas lingüistas os que nos axuden a valorar os avances no manexo da ferramenta idiomática que testemunha Follas a respecto de Cantares. Volvo a Rosalía meniña a xogar no ixidiño padronés. Ela tamén é Rosalía, como Alonso Montero, hoxe presidente da Real Academia Galega, é tamén aquel neno de Ventosela, o que a súa nai lle preguntaba nunha fonda se quería máis caldo, e ela rubiaba por non ter que contestar en galego diante dunha mociña moi xeitosa que estaba ali nunha mesa a pé da que partillaba coa súa nai. Polo tanto, a muller que escribe Cantares gallegos non é só, como di o profesor nun momento do seu texto, unha fidalga moi instruída e casada cun erudito. É tamén aquela meniña. E por iso canta, cito, na lengua que eu falo, na lingua que de certo usara aquela cativa Rosalía en moitos intres de socialización infantil. Unha lingua aprendida só na escola, cito, dos nosos pobres aldeáns, guiada solo por aqueles cantares, aquelas palabras cariñosas e aqueles xiros nunca olvidados que tanto semente resoaron nos meus oídos desde a cuna e que foran recollidos polo meu corazón como herencia propia. Falei antes de esquizofrenia. Quizáis poderíamos facelo de alteridade para retrucar o concepto de heteronimia que semella preferir o profesor. Certamente hai moitas Rosalías, tantas polo menos como voces en Cantares, mais todas son unha, si damos por boa, unha certa identificación entre Rosalía e a meniña gaiteira, identificación avalada pola insistencia desta, da meniña gaiteira, na súa falta de gracia, semellante a que a propia escritora expresa no limiar do poemario, ou por chiscadelas biográficas como a do cantar no que describe a romaxe da Nosa Señora da Barca, na que sabemos que participou Rosalía. Resúltame problemático o concepto de heteronimia polo que ten de construción consciente dunha identidade ficticia, porque eu penso, como se verá máis adiante, que se por algo loitou Rosalía foi por ser ela mesma, ou máis ben, por tentar ser o que de verdade quería ser. Iso sí, esas Rosalías móvense basicamente polas terras da Maía, de Padrón, que son as que a meniña conoceu e que aparecen na súa memoria indisolublemente vencelladas ao idioma galego. Porque, como Miguel de Unamuno soubo ver, e cito polo profesor, Rosalía sempre foi unha aldeana que levaba la vega de Padrón en el alma. Son moi interesantes as consideracións de Alonso Montero, verbo do proceso de composición de Cantares e dunha hipotética segunda parte para que supostamente Rosalía compuxo os 4 poemas que logo se engaden na edición do 72. Pero resulta que nesta segunda edición se anuncia xa a publicación de Follas Novas. Murguía di que o grosso do volume foi composto entre os 70 e os 71, Alonso concorda e un estudio pormenorizado da cuestión que figura na edición do 93 ao cargo de Monteagudo Vilavedra avala a idea de que o libro estaba listo para unha publicación inminente en 1874. Eu creo que isto vai a misa. Como ben dixo o meu predecesor, dende 1865 a nosa escritora fai incursións poéticas en eidos alleos os de Cantares gallegos, referíndose ás traducións dos Cantares de Ruy de Aguilera e do poema Ruínas. Efectivamente, Rosalía empeza a estar xa, creo
eu noutra cousa. Medidas as súas forzas e as posibilidades do idioma, Rosalía quere ir un paso máis alá. A súa ambición creativa afasta dese autoplaxio que sería unha continuación de Cantares e leva a buscar outras musas coas que dialogar dende ben antes da data que marca a relativamente serodia publicación de Follas Novas, non? Que a traducción de Ruínas fose de encarga non quita nin pon. O certo é que Rosalía efectivamente está a visitar con fortuna outros territorios poéticos. Nada disto se contradí logo coa miña proposta de ler os Cantares como un primeiro paso dunha andaina literaria e de interpretarmos Rosalía como unha autora lanzada a un camiño de búsqueda de expresión, de vías de expresión artística coas que puidese sentirse realizada. Na miña opinión, a cuestión de la lingua en Rosalía está indisolublemente vencellada á cuestión do seu proxecto autorial e literario, que xa foi acordado por min noutras ocasións e sobre o que voltaremos axiña. Non resulta logo tan extraño que a escritora empezase a súa andaina literaria en galego apoiándose nos Cantares populares, un modelo literario que coñecía a perfección e que demandaba un rexistro lingüístico que, curiosamente, tamén ela dominaba, cando menos no plano da oralidade. Mais tamén resulta verosímil que a inqueda Rosalía quixese evoluir literariamente igual que o facía vital e intelectualmente. Se Cantares é só un primeiro paso na súa andaina artística, como estou tentando demostrar, e non a cifra da obra rosaliana, entón enténdense mellor algunhas cuestións que tentarei debullar rapidamente. Primeiro, enténdese mellor que a escritora renuncia a publicar unha posible segunda parte, que de certo para ela non supuña ningún desafío artístico, mais que sí suporía éxito e ingresos para os seus axentes literarios Murguía e compañía. Concordo coa pormenorizada análise que fai o profesor do proceso de edición de Cantares, na que se fai fincapé nunha misteriosa folla de apertura na que consta primeira parte, na edición do 63, pero que non vai seguida de ningunha segunda parte, nin na do 63, nin na do 72. Se como así, nalgún momento debeu haber plan de facer esa segunda parte, porque nos anuncios da saída de follas que se publican en la Ilustración Gallega e Asturiana, por exemplo, dice o seguinte: en el notable libro cuya aparición anunciamos, termina y completa su autora la obra patriótica con tanta fortuna iniciada en sus Cantares gallegos y con tan feliz éxito coronados. É dicir, termina, completa e corona o proxecto de Cantares. Logo, a realidade do que foi Follas demostra que non, que como proxecto é distinto, pero sí que había unha certa convicción antes de ver materialmente o que o libro foi de que Rosalía estaba a traballar niso, nunha segunda parte, nun peche de Cantares. Isto resultaría coherente, creo, coa demora de publicación de Follas que, como segunda parte de Cantares, debería terse publicado logo moito antes e non casi 20 anos despois. Ninguén agarda 20 anos para publicar unha segunda parte dun libro. Follas xa é outra cousa. Ben, enténdese mellor, según a seguinte cuestión, que Rosalía planifique empregar o galego para outro proxecto que sí supuña unha evolución, un novo desafío artístico en relación ao seu primeiro poemario galego. Refírome ao emprego do galego na prosa ficcional. Xa no poema 25 de Cantares, Rosalía pon unha nota a rodapé na que recoñece o carácter narrativo da composición e manifesta que, polo de agora, non penso facer en gallego ningún libro de contos. Pois ben, hoxe sabemos, grazas a investigacións recentemente dadas a coñecer na revista Grial, que o conto gallego, publicado en El Avisador no 64, é obra certamente de Rosalía. O interesante é que ese conto aparece a seguir do título Contos da miña terra 1. Isto, coido, parece indicar que habría unha serie que logo non tivo continuidade. E é unha serie, e esta é unha hipótese, da que quizáis podería formar parte, con plena coherencia, El Cadiceño, do ano 66, e o polémico e hoxe perdido El Conio. Si temos en conta o xa comentado sobre o coñecemento que Rosalía tiña de literatura popular, non semella disparatado imaginar unha evolución natural do emprego do galego de Cantares ao seu uso en narracións populares do tipo do conto gallego. Os longos poemas narrativos e dialogados de Cantares poden ser vistos neste sentido como unha transición. En todo caso,
quedan aínda moitos enigmas relacionados co proxecto, con ese hipotético proxecto dos contos da miña terra, mais esperamos que pouco a pouco se vaya deitando luz sobre unha das facetas creativas de Rosalía menos coñecidas. Outra cuestión que toda a miña análise, creo, contribúe a explicar tamén, e é que podemos detectar en Cantares, creo, anuncios xa dunha nova sensibilidade, anuncios dunha nova estética por explorar. Non me vou deter a debullar os casos para ir un pouco máis lixeira, se alguén logo interese podo pasarllos. Simplemente o poema 26, o de Ninfa das frescas augas, a min parece que xa é outra cousa, xa é unha Rosalía máis de follas que de Cantares. Se, como di o profesor, o esencial do segundo libro galego de Rosalía estaba escrito en 1872, hai tamén razóns cronolóxicas que avalan a necesidade de reler ambos poemarios, máis por xunto, velos máis en relación no canto de interpretalos como obras radicalmente afastadas estética e temporalmente. En resume, tratalos como etapas dunha particular evolución artística. Será interesante, espero, saber se a evolución lingüística de Rosalía entre un e outro poemario avala tamén esta idea. Imos agora brevemente coa cuestión da dimisión rosaliana. O profesor Alonso Montero alicerza a súa argumentación no que a min me parece que é unha suposición. Hai que supoñer que Rosalía non é optimista sobre o futuro do idioma. Coido que aquí o profesor incorre nun certo anacronismo o contemplar o asunto con ollos de hoxe, o contemplar o asunto con ollos de informe dramático. Como compre entender daquela, en 1880, cando a escritora asinaba o prólogo de Follas, ese posible hipotético optimismo? Porque me parece a min que daquela, en 1880, aínda había moito camiño por percorrer, que os pasos que xa se foran dando, se ben non invitaban, quizáis, a elaborar unhas expectativas moi alentadoras, tampouco convidaban ao contrario. E se efectivamente Rosalía percibiu coa publicación de Aires da miña terra, cito, un reforzo na construción do discurso literario galego, isto non debía disuadila da súa renuncia ao idioma, creo eu. O contrario, é perfectamente posible unha interpretación xusto inversa. Isto é, que Rosalía, ao constatar que había continuadores, fose Curros, fose Lamas, que outros podían levar a bandeira que ela erguera, se sentise liberada do compromiso de escribir en galego, ou dito coas súas verbas, pagada xa a deuda coa que me parecía estar coa miña terra. E que se puidese dedicar a facer literariamente o que lle petase. Por exemplo, escribir e publicar en castelán ou voltar a expresarse literariamente en galego se o editor aceptase as súas condicións ou o apurado das circunstancias, como di ela, o obrigasen a tal cousa. Ignoramos, en todo caso, que tería ocurrido de vivir Rosalía máis tempo. Pero repárese nunha cuestión. As tales condicións, as que ela se refire na famosa carta a Murguía, non tiñan por que ser estritamente económicas. Ela di, nin por 3, nin por 6, nin por 9.000 reales. Por tanto, entón, dá a impresión que o que ela quere dicir con esta expresión non é unha cuestión de cartos. O que diríamos hoxe, nin por tantos miles de euros, non é unha cuestión de cartos, atingue a outros aspectos. Eu creo que podían ser cuestións de prazos, de formato, de calidade ou de distribución de edición. De feito, contra o remate da famosa carta, Rosalía volta a falar de las condiciones que le he propuesto, cito, a un editor que ha tenido a bien acordarse de mí. Isto é, foi o editor o que se dirixiu a ela para solicitarlle material. No seu conxunto, a abordaxe do asunto por parte de Rosalía a min soame máis a consideracións profesionais que a routada de artista caprichosa. É ben curioso constatarmos como é a propia rosalianística a que a miúdo se detén en Follas sin ver máis alá, sin reparar en que a Rosalía escritora segue a producir e a publicar, a procurar novos camiños transitados xa os que a levaran dende aquelas iniciais poesías en castelán do ano 57 a pasar pola prosa en galego, pola prosa en castelán,
pola poesía en galego, pola prosa en castelán de temática galega. Todo isto en arcos de 3 décadas prácticamente. Certamente a crítica ignorou en moitas ocasións boa parte da produción rosaliana, por desconcerto ou por prexuízo, por non saber que facer con textos que aparentemente non encaixan na imaxe estereotipada dunha escritora supostamente coherente, sin decatarse de que xustamente o contrario. O corpus rosaliano gaña en coherencia cando se contempla no seu conxunto. Eses silencios facilitan, como xa tentei amosar noutro lugar, a manipulación da obra rosaliana para hacer posible la continuidad de determinadas interpretaciones que encajan en la ortodoxia ideológica, ya sea feminista o nacionalista e historiográfica. Cito tamén textualmente. Alonso Montero afirma que a decisión de arriar a bandeira está íntimamente vencellada ao contexto da época, contexto no que el considera que xogou un papel clave, non podía ser de outro xeito, a figura poderosa de Murguía. Pois ben, pola miña banda eu fago unha interpretación en termos moito máis individualistas. Coido que o que Rosalía quería ser ela mesma, alén do que os Murguía, Chao, etc. tivesen pensado para ela, era escritora, e que todas e cada unha das súas decisións deben ser interpretadas tendo en conta este desexo. Enténdese así millor esa inicial aposta pola narrativa, en castelán, como non podía ser de outro xeito, un proceso que non está exento de dúbidas e inseguridades. Lembren que Flavio é un ensayo de novela, que El caballero é un cuento extraño, que Asina ás veces con iniciais, etc. Enténdese así mellor a súa viraxe cara á poesía galega. Unha viraxe que foi, na miña opinión, motivada pola excentricidade dun corpus ou da súa narrativa en castelán que abría unha fractura lingüística nos aínda moi precarios alicerces da renacente literatura galega e que transgredía de xeito radical as convencións tipolóxicas da narrativa da autoría femenina daquel tempo. Polo tanto, se o que parecía ser a primeira opción da Rosalía escritora, logo dos inevitables poemarios de mocidade que representan a Flor e a mi madre, digo que se o que parecía ser a primeira opción da Rosalía escritora non lle servía para construirse como suxeito social nin como suxeito individual, a poesía en galego xurdía nese momento como unha alternativa. Así, ao experimentar cun novo idioma de expresión literaria, Rosalía tentaba rachar co limitado das opcións artísticas e vitais que se lle presentaban como narradora en castelán e afirmarse como muller escritora, ou sexa, como individuo, e como ser social, ou sexa, como escritora galega. A unha muller como ela, condenada a vivir nas fronteiras identitarias, a literatura permitíalle construir, cito, un yo alternativo que compensa las inseguridades e contradicciones de su propia existencia social. Inseguridades e contradiccións das que, por certo, falou abondo o profesor en distintos estudos e interpretacións un pouco desa biografía dunha Rosalía a cabalo entre dous mundos, entre dúas clases sociais, filla dunha fidalguía xa condenada definitivamente á extinción. Polo tanto, esa literatura efectivamente que lle permite construir un eu alternativo, aínda que fose tamén causa de conflicto e escisión vital. O cambio de lingua e de xénero literario supuña de certo pagar un prezo, por exemplo, o cambio de receptores potenciais, co custo que, sin dúbida, iso ten para calquera escritora. Un custo do que Rosalía era plenamente consciente cando afirmou que as multitudes dos nosos campos tardarán en ler estes versos, escritos a causa delas, prosou en certo modo para elas. O feito de que Rosalía amosase xa no limiar de follas a súa vontade de abandonar o galego como lingua de expresión literaria demostra que non foi unha resposta emocional aos ataques recibidos no 81, senón unha decisión meditada durante un longo período de tempo e un acto de libérrima elección por parte dunha creadora que, si cadra, non se sentía cómoda coa súa utilización como instrumento político de regionalismo, que a encorsetaba en determinados modelos literarios e limitaba o seu proxecto de exercer como muller escritora. A decisión rosaliana de non volver a escribir en galego podería ter mudado, como mudou axiña, por certo, a decisión de non volver a coger la pluma para nada que pertenezca a este país. Como di Alonso, Rosalía dimite a medias, pois non se desentende de determinados problemas do país. O profesor esgrime como argumentos os poemas Los Robles e Volvez de las orillas del Sar, e eu engado
os textos en prosa de Padrón e las inundaciones, publicado no 81, ou O Domingo de Ramos, tamén publicado nese ano. En todo caso, o seu regreso á poesía en castelán é a proba definitiva da súa heterodoxia vital e unha radical declaración de independencia que nos trae a memoria a vehemente afirmación dos líderes, «Soy libre», como tamén o é o seu regreso á prosa ficcional con El primer loco, unha obra que, como a crítica xa demostrou reiteradamente, supuña un claro desprazamento cara a periferia dos modelos literarios da época. Remato xa. O que Rosalía nos está a dicir nesta etapa final da súa produción é que se a literatura galega quería construírse contando con ela e coa súa obra, tería que asumir a complexidade, a heterodoxia e mesmo unha certa esquizofrenia, e volto así ao comezo da miña intervención no que empreguei este termo como alternativo de heteronímia. Igual que as mudanzas de xénero literario ou de lingua de expresión, o silencio final de Rosalía resulta elocuente. Ese silencio que vemos, por exemplo, na ausencia de reflexións paratextuais, sendo como era ela tan dada aos paratextos, os prólogos, ben densos e ben interesantes, é extraño, singular, que nin en Las orillas del Sar, nin en El primer loco, haxa textos deste tipo. Por lo tanto, un silencio que apreciamos aí nesa ausencia de reflexións paratextuais e na súa orde de poñer lume aos seus inéditos. Eu creo que esas mudanzas de xénero, esas mudanzas de lingua de expresión, son froito das tensións padecidas por ela como muller, escritora e galega ao longo da súa vida. E, en última instancia, un derradeiro xesto de resistencia aos previsibles intentos de manipulación da súa obra, intentos que, de certo, se chegaron a producir, por outra banda. E moitas gracias. Moitas grazas, Dolores Vilavedra. Creo que temos que conceder algo de tempo, ou se hai unha pregunta, a sesión seguinte comezaría ás 12. Aínda que escorou un algo esta para unha interpretación integral da obra rosaliana, cada temas lingüísticos e problemas de tensións lingüísticas, non? Creo que foi interesantísima tanto a exposición do Alonso Montero como as precisións, ás veces bastante rotundas, de Dolores Vilavedra. Eu creo que si habería que darlle a alguén a palabra agora, tamén ao profesor Xesús, para entablar ese diálogo con Dolores. Eu creo que solicitaría do señor moderador, que se me conceda a min en primeiro lugar a palabra. Concedido. Sí, non sei se temos falado de que o próximo número da revista de estudios rosalianos vai recoller, non sei se todos os textos que aquí se emitan ou parte deles, pero sería bo. Eu xa fago unha proposta, Loli, que eu teño que traballar un pouquiño porque ten algunhas deficiencias que ti coñeces este texto, quizáis ti tes que facer o mesmo, pero sería bonito publicar cronolóxicamente primeiro o meu, segundo o teu. Pero eu logo quería retrucar o teu. Non, pero logo ti retrucarás o meu. Non, pero eso está mal. É dicir, o tema é tan importante, a cuestión de la lingua, bueno, que sería xogar con excesiva vantaxe pola miña parte, facer eu algún tipo de consideración ao texto que acaba de ler Dolores Vilavedra, que son consideracións suscitadas polo meu primeiro texto. Por lo tanto, como desto xa falaremos, é unha cuestión casi organizativa para a revista ou para o volumen ou de actas, o certo é que estaría moi ben que eu pronunciase Dolores Vilavedra, en momentos con observacións críticas extraordinariamente interesantes e en momentos creo que non son tan críticas como parecen, porque eu parto do feito de que, claro, Rosalía, meniña gaiteira ou non, era unha neniña que no Enxidiño aprendeu a falar o galego, se cadra aprendeu a falar o galego mellor que moitos outros contemporáneos que escribían en galego ou posteriores. É dicir, Rosalía ten un galego vivo, Rosalía ten un galego natural, un galego onde hai moitos castelanismos, etc., pero que o sabía xa na época, seguramente dicían jueves, e nunca dixeron xa xoves na época en que Rosalía tiña 5 ou 6 anos.
Entón, eu teño aquí algunhas observacións que non vou facer aquí, nin moito menos, pero sí que, como a cuestión eu creo que é sumamente importante para entender o feito de Rosalía de Castro, ou a obra de Rosalía de Castro. Bueno, Rosalía de Castro está sendo examinada desde hai 2 meses, desde outros ángulos, e vai ser examinada desde outros ángulos hoxe nos 2 días que aínda quedan, queda maio e xuño, non? Pero, bueno, a cuestión lingüística, a cuestión de la lingua é sumamente importante, non porque eu a tratase, pero, bueno, xa que eu suscitei estas consideracións de Dolores Vilavedra, sería bo que se lesen as miñas, foi así, logo as delas. Logo eu quixera facerlle unhas breves matizacións e ela debe de facer matizacións ás miñas matizacións. E así o faremos. E igual sale nun libro así. Moitas grazas. Podemos abrir entón o diálogo tamén a outras persoas presentes aquí na sala, se queren facer alguna interpelación. Eu quería engadir unha cousa que se me ocurriu o fío da intervención do profesor, que eu lera, pero que é un tema interminable, non? E ademais é un tema no que nos movemos nun difícil equilibrio entre unha certa marxe de especulación, porque hai unha marxe de especulación, cando imaginamos a Rosalía xogando no Eixidiño, estamos a especular, e a documentación, e o moito que Rosalía mesma escribiu sobre estas cousas. Citaches, difícil é que volva a escribir máis versos na lingua materna. Materna. Estános a dicir que a lingua naquela se criou de alguna maneira, porque non vai ser a lingua que falaba coa súa nai. Por lo tanto, aí este adxetivo non me parece que sexa inocente. Ese é un adxetivo para todo un capítulo. Seguramente é a única vez que aparece nos textos de Rosalía. E cuidado, está moi ben a túa observación, seguro que con Dona Teresa de Castro e Abadía e de los grandes expresos europeos non falaba en vulgare, falaba en castelán, no latín do castelán. Pero por que Rosalía, que non dá puntada sin fío, aí está o seu talento sempre. Estamos aquí falando do prólogo, pero cuidado cos prólogos, que son moi importantes, hai que facer un traballiño. Anxo Angueira acaba de facer unha edición de Cantares Gallegos que eu, lamentablemente, aínda non vin, pero, bueno, veremos. O de materna é outro tema que tamén temos que tratar. Hai algunha pregunta, algunha interpelación sobre o tema? Está todo ben, entón... Creo que si queren descansar poden interpelarnos no corredor. Moitas grazas, ás 12 reanudamos a seguinte sesión. Periodistas, televisión, etc.